Ya. Esta historia sucedeu nun dos bosques fermosos da nosa terra galega. Era unha mañá de primavera con apenas unha nubeciña no ceo. Toc, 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 bos días, non lle molesta, señor Piñeiro, que poño o meu niño nas súas polas. Claro que non, páxaro cantor. Ao contrario, encántame ver os pitiños como van crecendo. Son tan bonitiños, aledan o bosque co seu pío, pío, pío. Gracias, amigo, sempre axudando no que podes. E xa que estamos, eu podo beber un pouco do mollo do teu tronco, compañeiro? É que ando saltando de árbore en árbore buscando bellotas e necesito repoñer forzas. Ai, é que estou tan canso. Sí, esquío. Adiante, pero non me fagas demasiadas cóxegas. Pero xa que están aquí, queríaslle facer unha preguntiña. É verdade que temos visita? Si son uns excursionistas da cidade, vinos fai un rato preparar a súa comida, que por certo a recendía a gloria bendita. Oxalá que non deixen todo cheo de lixo. Xa temos bastante cando veñen a cortarnos sen ton nin son. Ai, se esa xente soubese como era este bosque cando eu era un piñeiriño pequeno. Lembro o renxío das follas baixo os pés, do subido do vento entre as árbores ou o cheiro na madeira húmida despois da choiva. Niso estaba cando escoitaron o cascabel dunha serpe que baixaba dunha das árbores. Oi, non lles cheira fume? Ai, oxalá non se lles ocorra a eses excursionistas tirar un misto na erva seca. Ás veces despístanse. Despístanse, dis, sempre. Non me fagas falar. Non sexas maliciosa, serpe. Case todos os humanos aman o bosque, seino por experiencia. Coídano e son respetuosos. Non ven o lume, comezou un incendio. Ai, mamaíña, sálvese quen poida. Corran! Isto non pode ser, non te podemos deixar a ti morrendo queimado, ten que haber unha solución. Vayan, non perdan o tempo. Eu non podo moverme, pero vos podedes vos salvar. Algo teremos que facer. Vayan xa, que as lapas acabarán con todos nós. Ti fixeches moito por nós durante moitos anos, non te imos abandonar. Ai, que vai ser de nós, as miñas amigas, os castiñeiros, bidueiros, loureiros, axes, acirgos, sobreiras, as miñas compañeiras queridas? Por que nos fan dano se nós, as árbores, amamos a todo o mundo, purificamos o aire e damos fermosas flores e ricos froitos? De súpeto oense uns ruídos. Eran os bombeiros. Io, io, io. Debemos dar esperanza á vida, coidando a natureza e os animais coas nosas accións, plantando árbores, non canto de queimalos. Evitando facer nos bosques fogatas. Non tirar fósforos ou cigarros accesos ao chan. E non queimar lixos no campo ou na cidade. E así podemos achegar accións para salvar o noso medio ambiente. Ser bombeiro ten que ser un traballo incrible. Sí, o é, pero tamén pode ser difícil. Ás veces traballan durante horas e horas e teñen que ser moi valientes. O esquío, a serpe e o paxaro cantor quedaron pensativos e comprenderon que ser bombeiro significaba moito máis que apagar incendios. Significaba ser parte dunha comunidade e traballar en equipo e ser valente todos os días para que os nosos maravillosos bosques Sigan dándonos vida!